Son os nomes dos mariñeiros que deixaron a vida en Terranova tralo naufraxio do Villa de Pitanxo o 15 de febreiro de 2022. Pouco máis dun ano despois da traxedia en Augas do Canadá, os 21 quedan inmortalizados nesta placa do Paseo Alcalde Blanco, en Marín. Para nosotros tiene un gran significado, porque ahí aparecen el nombre de 21 fallecidos, de 21 personas que pertenecen a nuestras familias, que ya no volverán, y que ahí también hay 12 de ellos que no se pudieron recuperar. Hoy hablábamos a la mañana, algunos familiares decíamos, esta placa jamás va a estar sin flores. A inauguración converteuse nun multitudinario homenaxe, un acto de recordo no que tamén se lanzou unha mensaxe que é máis un desexo, que non se volvan repetir traxedias como esta. Que representa a todos los náufragos de antes y a toda la gente que está navegando ahora en el mar. Estos 21 llevan intrínseco a todo el sector del mar. Personas de 3 continentes, personas de 3 comunidades, pero una única familia, un único equipo que fueron víctimas injustamente. Esta de Marín é a primeira doutras placas que se inaugurarán nos concellos dos mariñeiros falecidos. As súas familias cunha perdida absolutamente irreparable. Aquí vimos acompañalos, a abrazalos, a sostelos, para tratar de seguir vivindo, de seguir cara adiante e de recordar sempre. Neste espacio elixido por eles cara ao mar, a esta entrada ao porto que tantas veces surcaron para chegar ás súas casas e abrazar as súas familias, será o mellor espazo para o ser recordo. Hoxe as familias estiveron rodeadas de veciños e de autoridades. Tralo acto o pé do monolito depositáronse 21 rosas brancas, unha flor por cada mariñeiro falecido. Un legado, una visibilización de todo lo que llevamos luchando en este año tan duro, que muchos de los que estáis aquí nos habéis acompañado. Siempre os estaremos inmensamente agradecidos. Unha loita que este ano dará os seus froitos para conseguir que se baixe o barco afundido e se recompile toda a información posible sobre as circunstancias que rodearon a traxedia. E ao mesmo tempo a loita de cada familia por superar o golpe que resumen na frase que encabeza a placa: sempre con nos, aínda que sen vos. Que estos 21 nunca se olviden, no lo vamos a permitir ni estas familias ni ustedes, lo sé.